O Concello de Vilagarcía presentou alegacións contra a ampliación do parque eólico que a empresa Engasa Xiabre quere facer no Monte Vilagarcián. Dende o Concello sinalaban que as novas torres estarían situadas moi preto dos miradoiros, provocando un impacto paisaxístico na zona. As súas alegacións foron estudiadas e a Administración Autonómica dá razón ao Goberno vilagarcián. Unha vez que visto ese informe de a Xunta de Galicia de evaluación de impacto ambiental e impacto paisaxístico que dá razón ao Concello de Vilagarcía, o que toca agora é pois que a empresa e os promotores busquen unha solución alternativa ou busquen unha ubicación alternativa que non teña o impacto pois para a ubicación elixida. Dende o Concello celebran esta decisión polo impacto paisaxístico que as torres terían nos seus miradoiros, matizando que non están en contra do aumento do parque eólico. Se o Concello de Vilagarcía presentou alegacións nese senso, dicindo que non parecía a ubicación apropiada, que tiña un impacto paisaxístico moi grande, resulta que a Xunta de Galicia, os técnicos de evaluación ambiental, dan a razón ao Concello, pois home, cando alguén te dá razón, pois evidentemente satisfacción, non porque estemos en contra dos eólicos para nada, que é unha enerxía pois que en Galicia ten todas as potencialidades do mundo, pero sí que hai que elexir ben a ubicación, eso que estamos pedindo. As novas torres afectarían directamente ao novo miradoiro que o Concello Vilagarcián quere crear ao redor da Cruz do Xiabre, un proxecto que comezará nas vindeiras semanas buscando causar o menor impacto medioambiental na zona. Vai a ser algo modesto, porque o que se trata non é facer, decir, o que temos que aproveitar é a nosa natureza, o que temos que aproveitar é o noso monte, o que se trata é que sexa unha intervención menos agresiva co medio ambiente ou menos agresiva co monte, decir, que sexa algo moi sinxelo para disfrute dos que vayamos allí, como calquer mirador que existen nos nosos montes ao longo do noso territorio, pero que sexa menos agresivo. Esa é a instrucción que se deu dende o principio. O investimento que o Concello de Vilagarcía destinará para este miradoiro é de 51.000 euros. O proxecto inclúe ademais a creación e renovación das rutas de sendeirismo.